Mamá, papá, bons días. Bos días, princesa. Pero ustedes quenes son? Josiño, somos teus pais. Ernesto! Hijo mío, necesitas outra copia do guión. Que pasou? Conta-me. Quen son estes señores? Son os teus pais, os mariscadores. Non, estes non son meus pais. Meu pai é moito... Miña nai é moito máis guapa e meu pai é moito máis feo. Estes son os teus pais. O que pasa é que os personaxes son os mesmos, pero cambiamos os actores. Cambiaron os actores. É como chaman os torechos en Pucha e Nucha. Que personaxes os mesmos, pero cambiaron os actores. Pabila! Pero a xente non vai protestar ao non ser os mesmos A actores. xente traga con todo, hombre. Fíxose moitísimas veces. Fíxose no Príncipe de Bel-Air. Ah, No Príncipe de Bel-Air. ah. No Príncipe de Bel-Air, Will Smith a tía cambiárona e ninguén se deu conta, non pasa nada. Está todo contra a xente, non é tan así. Ah, non son... Queres? Mira, como dicía Mariano Rajoy... ¿Qué dicía? Espera. Un plato. En la alcaldía, no, como dicía Mariano Rajoy, o espectador non é tan tonto, pero tampouco é tan listo. Dicho de outra forma, non é tan listo. Pero iso dixo Bill Wilder, Quen? non? Bill Wilder, non dixo Rajoy. Pode ser, tamén, sí. Bueno, Bueno, empezamos de novo, entón. empezade, si empeceme ben. Nada, a ti tú, vale, vaita merda, vale? Ah. Que vai ta merda. Que vale papel increíble, que vaita merda. Dice moita merda, non vai ta merda. Ah, dixe moita merda. Bueno, pois moita merda, sabes? Mamá, papá, voume meter caníbal. Bueno, o caso é que comas. Pero vou comer á xente. Comer, hai que comer. Isto non é así, é así non. Eu digo vos algo e vosotros tedes vos que enfadar. E ti, papá, pegarme. Bos días, princesa. Pegarme! Eu de verdad quero os meus verdadeiros pais. Papá! Mamá! Bueno, xa estaría, tampouco fai falta tanto, non hai por que tocarse. Abraza a tua mãe, joder. Hala, venga, xa está, Joliño, xa está. Que tal? Xa estamos aquí. Como estás? Onde estabades metidos? Pois eu volvín pa orquesta. Sí.
Vin pa orquesta, eu estaba ali feliz, a verdad, estaba feliz e non sei por que vin pa aquí, despertei deste soño tan maravilloso no que estaba, pero bueno. Sabes co que máis lle gusta na vida a tua nai é cantar. Non hai cousa que máis lle gusta a tua nai que cantar. Bueno, e zumbarme ao trapecista cubano que me está dando unha de tralla. Plen, pam, pam. Non é verdad. Non é verdad, non. Non é verdad. Que va. Non é cubano, é dominicano. Bueno, da igual a nacionalidade. Non é igual. E ti que facías, papá? Eu todo contra o que luchei toda a miña vida, ao final me metíme neso. Capitalista. No, capitalista no. Presidente da Cofradía de Pescadores, manda carallo. Paco. Porque lle tiño planteo unha cofradía. Por favor. Bueno. Vamos logo. Vamos logo a ver se funciona ou non. Veña, a ver como iba isto, venga. Vamos allá. Buenos días, princesa. Buenos días. Buenos días, que tal? Que novedade nos traes hoxe, logo? A ver. Mamá, papá, voume meter antropófago. Tú non vales para iso. Iso hai que ter moito estómago. Por que? Para ser outro... Que? Tú máis vales para iso, tú. Non creo que vayas tú para meterlle o dedo polo cu a unha persona que non conoce. Ojo, Ojo, Ojo que é un traballo... É un traballo moi delicado. Levas un guante, pero teñe que meter o dedo polo cu a xente desconocida e ao mellor remexer. Pero de que estás falando, Paco? De que estás falando? Ese é o proctólogo. Papá, Non é o mismo. antropófago, o que coma xente. Home, xente. Pero para comer a xente haberá que meter o dedo polo cu tamén está feito ou non, está pasado ou non está pasado. Digo eu. Sabedes vos máis que mi logo? Bueno, mira, vamos a dicir unha cousa, fillo. Ti, mentres non molestes a ninguén, podes facer o que che dé a gana. Ah! Estaba desgrabando la hora chanante. No sabía. ¡Chanante! ¿Qué pasó ahora? Tedes que facer un inglés. Tedes que facer un inglés. ¿Perdón? Sí, ¿En inglés? sí. ¿Pero por qué en inglés? Mira. Vendinlle mariscadores a BBC. Xa dixeron que sí. Xa dixeron que sí. Bueno, o non o temos, entón estamos aí avanzando. Pero Sí, falou que a BBC para venderlle o Está mariscador. vendido, sí. Teño un veciño que é compañeiro de piso do vixiante do parking. Usted ten peito ou barriga? Do parking da BBC. Sí. Están aí encantados. Estamos cerrando últimos flecos. Bueno, se ti o dis, eu teño fe en ti, Bueno, cuidado con ter fe, tamén Andy o de Lucas, o de Andy Lucas tiña fe en que lle quedara ben a nariz, e mira como lle quedou. Non te fíes. Non te fíes. Pois... Inglés. Inglés. O inglés, o inglés non hai que ter medo. O ter desconocimientos non hai que ter medo, ningún. Bueno, Inglés. empezo eu xa. Arranca tú. Pero en inglés. En inglés. En inglés, sí, en inglés. Arranco eu xa. Arráncate tú. I wanna be Cannibal Ledner. I wanna be Cannibal Ledner. Mételle tú. Pon mételle yo. How do you do? Mierda, esa era que iba a dicir eu. How do you do? Era a que sabía. Sí, no sei o inglés. Non saberei eu. Non saberei o inglés. Sí, inglés, hombre, sí. Ai. Bueno, tampouco hai que... Non hai por que tolear. Non.
Se non te nen o inglés, enche. Que prefiere? Right or left? No, sabes que vas levar? Pues podrás levar en right ou podrás levar en left. Pode ser en right ou en left. Isto vai arrasar el Reino Unido. Vai arrasar en Reino Unido. En Reino Unido todo o que sea dar hostias sempre arrasou, eso é verdad. Está como a mí a falar, avísademe, porque eu vou ser en inglés, entendes? Eu vou ser en inglés, por onde íbamos? Por onde íbamos? I am so tired. Eh? I am so tired. Tyrell Booth, eres tú, I Tyrell am Booth. so tired. I am going. Pero non nos abanees a table, joder. Deixa a table en paz, estás abanea aí. As patas rato. Pero que lle pasa a esta mesa hoxe? Pero que lle pasou a esta mesa hoxe? Pero isto é normal, isto. Isto está ao límite, para porque está ao límite. Bailan as perniñas. Que dicía? I go to bed. No. Ai, no. Ai. Ai. Vou para a cama, o inglés reventa a unha persona. Vou me deitar. No, Pois non sabes como estou eu, o dominicano tenme... Madre mía. Pim, plam, todo o día, estou reventada por todos lados. Déixame baldada. Tú estás para ir á Isla de las Retenciones, á Isla da Rosa. Aí é onde tens que ir. Dixo nada. O que ten que ir pa cama é o meu representado, Josiño. Mira unha cousa, aquí na casa dos mariscadores fais o que manda os mariscadores. Vou me deitar calquera cousa cando queirades facer algo correcto, avisadesme, vale? Venga, hala. Feliz Navidad, si non nos vemos. Hasta lunes. Ernesto. Dime, Josiño. Ernesto. Dime, Josiño. E agora eu que faigo? Pois teño boas noticias para ti, Josiño. Bueno, hai que abrirlo, espera. Vou te levar a la Isla de las Tentaciones, confirmado xa. Me ha destrozado por dentro. ¡Estoy reventado!